Estamos aquí diante dos restos da panificadora de Vigo, un complexo industrial que funcionou entre os anos 1924 e 1979, que fabricaba pan, fariñas e tamén subproductos da alimentación para animais e persoas. É unha fábrica impresionante, un complexo que conta con moitos espacios diferentes, é un dos mellores exemplos que temos de patrimonio industrial na nosa comarca. Esta parte central, a que vemos que ten o teito queimado, a chimenea, a primeira fase, construída en 1924 por Antonio Gómez Román. Era a fábrica máis moderna do momento en España, cando se fundou. Tiña maquinaria importada de Alemania, tiña un montón de solucións técnicas modernas, superhixiénicas tamén, se vanagloriaban de que na fabricación do pan non intervían as mans humanas, era todo maquinaria. A razón de ser deste complexo industrial non é como moitos outros casos que é a cercanía ao producto, sino neste caso é a cercanía ao consumidor, que era a cidade e toda a súa actividade. Non? Outra das partes interesantes da panificadora non só é a súa historia, sino o seu valor arquitectónico. Xa dixemos que Gómez Román foi un dos arquitectos iniciais. Logo, á dereita, aquí nesta zona que vemos que ten agua arriba, é o almacén de fariñas. Non? Esa solución técnica tan peculiar de facer unha cubierta inundable, tampouco frecuente aquí en Galicia, era a razón porque sirve de termorregulador, non? Era unha forma de aforrar enerxía para ter en boas condicións a fariña e o gran almacenado. Logo tiña ese chafariz, non? Ese sistema que era o que permitía termorregular. É unha obra do ano 48, moi avanzada para a súa época. Logo tamén vemos a parte principal da moenda, que é aquela parte, o corpo transversal, que se levantou nesa segunda fase a partir dos anos 30, e por detrás vemos o cumio dos silos, que é onde se almacena o gran para traballalo. E por último, esta parte da dereita, está a zona da fábrica de piensos e de animais. O seu interese é múltiplo. Por unha parte, ten o interese da historia, non? O sea, esta fábrica literalmente alimentou a población de Vigo, a da Bisbarra, suministraba prácticamente todo o sur da provincia de Pontevedra, e tamén a importancia que tivo a nivel de social da súa conexión coa cidade. Era unha industria cotidiana, a xente entraba a comprar o pan, moitísima xente traballou por ela, nela. Más nada a decir que foi unha empresa exemplar para a comarca, tamén decir que foi moi importante o seu fundador, Antonio Valcarce, porque tamén foi propietario da compañía viguesa de tranvías, e tamén da fábrica de vidros da Florida, e da banca Viñas Aranda, que logo foi o Banco de Vigo. O sea, foi unha das empresarios máis importantes neses anos centrais do século XX. Desta fábrica, literalmente, alimentouse toda a cidade na posguerra, e deu traballo a moita xente. O día que fechou, pois, tiña 100 traballadores aquí e 30 nas fábricas que tamén tiñan en Castela. Pero nun seu tempo, zona de Vigo, chegaron a traballar 300 persoas.